O Ceipo Grupo funcionou hoxe con normalidade logo da incorporación dunha titora para terceiro B. Educación escoitou as demandas da comunidade educativa tras 6 semanas de protestas continuadas. O curso comezou con irregularidades no Ceipo Grupo de Ribeira ao faltar un profesional para titorizar terceiro B. A comunidade educativa mobilizouse durante 6 semanas con protestas, caceroladas e escritos impulsados pola AMPA Santa Uxía e secundadas polo equipo directivo e os docentes do centro. Hoxe, máis de mes e medio despois, o alumnado de terceiro B tivo a súa titora. Recibimos con alegría, con moita ledicia, porque, bueno, como sabedes, levábamos 6 semanas facendo diversidade de actos de protesta, reivindicando o que nos considerábamos un dereito do alumnado do Ceipo Grupo, que era a sustitución desa titora que estaba vacante por comisión de servicios e producía un presuicio enorme non só a esa aula de terceiro B, sino ao conxunto do alumnado do colexio. Por fin, a Xunta recapacitou e entendeu que non era un capricho, que non estábamos reclamando algo que non fora super apremiante e super necesario, sino que era algo que nunha situación que se estaba producindo de estrés total do profesorado. E que tamén estaba a afectar o alumnado. A semana pasada estivo no Centro a Inspectora Educativa, onde se reuniu co claustro de profesores e co equipo directivo. E depois os xoves aparecerá tamén o xefe territorial da Coruña pedindo datos e consultando cal era a situación que se estaba vivindo con esta falta deste titor. Viron que había que buscar unha solución e ao final se acabou nomeando esa sustituta que xa comezou no día de hoxe, nesta mañá, e foi, pois, a verdad que un alivio para toda a comunidade educativa e a verdad que tamén pois unha satisfacción ver que despois de todos eses actos nos que tivemos en todo momento a unión da comunidade educativa e o apoio de toda a cidadanía ribeirense con esas case 4.000 firmas que xuntamos co apoio unánime da Corporación Municipal na moción cidadá que se presentou nos distintos actos, caceroladas, concentración, reunións, asambleas e demais. Todo ese apoio foi fundamental pois, para poder conseguir esta titora. Agora ábrese un novo tempo no Ceipo Grupo no que regresa a normalidade a terceiro B, o profesorado e en xeral a todo o centro. Vai a permitir ao profesorado recuperar un montón de proxectos educativos que o ben ni sequera se iniciaran ou estaban aí paralizados, proxectos como xa temos falado en outras ocasións, de inclusión, de medio ambiente, de lingua, de inmersión lingüística, de dinamización lectora, de radio escolar, de orto escolar, etc., proxectos que levaban anos traballando neles e que por falta de horas non se podían facer. Tamén lles vai a permitir recuperar apoios en aulas. Sabedes que temos un alumnado, casi un 25% do alumnado diagnosticado con EAI, con necesidades educativas importantes, e, polo tanto, isto vai a permitir que eses titores que teñen esas horas, dixéramos, de gardas, poden dedicar tamén a apoios, vai nos a permitir que eses nenos de terceiro B teñan xa unha mestra de referencia, porque non só o aspecto académico, tamén o aspecto emocional, importantísimo para eles. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, afirmou que se trata dunha boa nova para o municipio e para a comunidade educativa. Os parabenizamos dese gran traballo que se leva feito dende a dirección e dende todo o grupo do profesorado do grupo escolar, tamén ese traballo de reivindicación que leva feito a AMPA do grupo Santa Uxía, e creo que ao final a forza e o empeño que temos posto pois para que este mestre volva onde lle correspondía ao noso Concello de Ribeira, ao Colexio do Grupo, pois creo que a partir do luns vai a ser unha realidade. Non quero agradecerlle, como digo, todo ese esforzo á AMPA e á dirección do centro, porque levan pois uns días de traballo arduo, non só no reparto do que eran xa esas horas que existían e que había que atender, como non, aos rapaces, sino tamén na insistencia e nas boas prácticas a hora de trasladar a información necesaria á Consellería de Educación para poder pois ter en conta todos os criterios que marca o grupo escolar e que reflectaban, que referían que realmente ese mestre era necesario. Coa cobertura desta praza de titora en terceiro B, cúbrese unha gran necesidade que había no centro, pero González apuntou que aínda quedan aspectos que atender e mellorar no grupo. Necesitamos persoal de apoio, persoal de NEAI, necesitamos con urxencia que se acometan esas obras, como por exemplo o arranxo integral da bella comisaría ou cambiar a coberta do edificio de infantil. Tamén necesitamos que entre xa en funcionamento o ascensor do edificio infantil que está parado e que, según nos dixeron, esta semana tamén xa se vai entrar en funcionamento. A semana pasada visitou por fin o cole
un inspector da Consellería de Industria para certificar que a instalación está correcta. Ali dixo que veía que a instalación estaba correcta, só falta que faga ese informe por escrito para que o ascensor se poda usar, e en principio nos dixo que era cuestión de días. Estamos tamén un pouco expectantes por eso, e nada máis, nós seguiremos mantendo os escritos. E seguirán pedindo unha xuntanza coa Xefatura e coa Consellería de Educación para seguir demandando as necesidades do centro. Sen embargo, se dan por finalizadas as movilizacións semanais que se realizaban para pedir o titor para terceiro B.